Ola, a semana pasada conxugamos o verbo andar, que servía de modelo para a primeira conxugación de todos os verbos regulares. Hoxe imos conxugar beber, que é tamén o modelo para a segunda conxugación rematada en er. Imos aló! Hoxe imos conxugar o verbo regular beber, porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila breakdance. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle á persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo regular beber. Moi importante, recorda que sen verbo non hai oración. Modo indicativo. Presente de indicativo. Eu bebo, ti bebes, el, ela bebe, nós bebemos, vós bebedes, eles, elas beben. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu bebía, ti bebías, el, ela bebía, nós bebíamos, vós bebíades, eles, elas bebían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu bebín, ti bebiches, el, ela bebeu, nós bebemos, vós bebestes, eles, elas beberon. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu bebera, ti beberas, el, ela bebera, nós beberamos, vós beberades, eles, elas beberan. Futuro de indicativo. Eu beberei, ti beberás, el, ela beberá, nós beberemos, vós beberedes, eles, elas beberán. Futuro condicional de indicativo. Eu bebería, ti beberías, el, ela bebería, nós beberíamos, vós beberíades, eles, elas beberían. Modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu beba, ti bebas, el, ela beba, nós bebamos, vós bebades, eles, elas beban. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu bebese, ti bebeses, el, ela bebese, Nós bebésemos, vós bebésedes, eles, elas bebesen. Futuro de subxuntivo que coincide co infinitivo conxugado: eu beber, ti beberes, el, ela beber, nós bebermos, vós beberdes, eles, elas beberen. Modo imperativo. Bebe ti, bebede vós. Formas nominais. Son tres as formas nominais. Infinitivo, beber; xerundio, bebendo; participio, bebido. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste titorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ámbolos dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe, na que conxugamos o verbo regular beber. E agora tócache. Escribe as seguintes formas verbais de beber. Segunda persoa do plural do presente de subxuntivo. Terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo. E primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo. Xa o sabes? Pois vexamos a solución. A segunda persoa do plural do presente de subxuntivo é bebades. A terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo é bebese. E por último, a primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo é bebín. Xenial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profearacelis.com. Graciñas.